Ola, recorda que as plantas son seres vivos e hoxe imos falar delas, concretamente dos seus niveis de organización. ¡Empezamos! Isto é unha célula. Unha célula é a unidade mínima de vida. De la parte todo, soamente as podemos ver con microscopios de moitos aumentos. As plantas son seres vivos porque realizan as funcións vitais: nutrición, relación e reproducción. E tamén porque realizan o seu ciclo vital, xa que nacen, medran, teñen fillos e fillas e desaparecen. As plantas son seres vivos pluricelulares. Isto quere dicir que están formadas por unha estrutura complexa de moitas células con diferentes funcións. Polo tanto, precisan para funcionar diferentes niveis de organización. Como xa dixemos antes, a célula é a unidade mínima de vida e nas plantas, concretamente, a célula vegetal. Primeiro nivel, os tecidos. Os tecidos están formados polo conxunto de células que teñen a mesma función. Aquí podemos ver unha mostra dun tecido vegetal. Segundo nivel, os órganos. Varios tecidos que teñen a mesma función forman os órganos. Unha folla é un exemplo de órgano. Terceiro nivel, os aparatos ou sistemas. Os órganos xúntanse para realizar actividades máis complexas e forman aparatos ou sistemas. Unha póla co seu conxunto de follas son un exemplo de aparatos ou sistemas. Cuarto nivel, os organismos. O conxunto de todas as células, tecidos, órganos, aparatos e sistemas forman un organismo. Por exemplo, unha planta é un organismo. Ata aquí a clase de hoxe, na que falamos dos niveis de organización das plantas. E agora tócache. Verdadeiro ou falso? Unha póla con follas forma un organismo. Unha folla é un tecido. As plantas son seres pluricelulares e, polo tanto, están formadas por varias células. Imos coa primeira solución. Unha póla con follas forma un organismo. Falso. Unha póla con follas forma un aparato ou sistema.
Solución segunda. Unha folla é un tecido. Falso! Unha folla é un órgano. Solución terceira. As plantas son seres pluricelulares e, polo tanto, están formadas por varias células. Verdadeiro! Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!